Saudos, que tal como están? Seguro que lembran a campaña de micromecenado que Oncomed levou a cabo a principios de ano para recadar fondos e investigar a biopsia líquida. Hoxe este grupo de Oncoloxía Médica Translacional quixo render contas ante a sociedade explicando en que se están investindo os máis de 600.000 euros que lograron reunir grazas á solidariedade dos galegos. Mediante a biopsia líquida lograrase facer un seguimento dun tumor mediante extraccións de sangue, un método moito menos invasivo que extirpar mostras de tecido canceríxeno. Para avanzar neste eido, a principios deste ano, Oncomed, un grupo de investigación oncolóxica do IDIS, o Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago, desenvolveu unha campaña de micromecenado que conseguiu recadar máis de 600.000 euros grazas á implicación da sociedade en xeral, ademais de distintos persoeiros e entidades de ámbitos como a cultura, o deporte ou a comunicación. Con esta doazón, os avances xa están en marcha. Hemos comprado el Parsotis, que es un sistema para encontrar las células tumorales. Las células tumorales que van por la sangre, tenemos dificultades para identificarlas. Uno de los mejores métodos que hemos identificado, de los métodos modernos, es este sistema, que es el único que hay puesto ahora mismo en España. Dentro de unos meses habrá más, pero ya lo tenemos funcionando en pruebas, estamos probando cómo funciona en el laboratorio. Oncomed tamén se fixo con outro aparato para medir o DNA e, ademais, está a piques de incorporarse á investigación un técnico de nivel. Na presentación de resultados, a xerente do clínico quixo felicitar tanto o grupo como aos galegos. La asistencia hay que prestarla con calidad, pero la excelencia evidentemente no se presta si no hay investigación. Y eso es lo que nos distingue en este caso a este instituto y en este caso al proyecto. Y darle la enhorabuena sin duda a Galicia, porque Galicia fue la que sumó pues todo el esfuerzo en saber entender y darle y demostrar al resto de España que existen otras fórmulas para conseguir financiación. En canto ao Comité Ético de Obistobo, comezarán os estudos en pacientes. Oncomed pretende que a biopsia líquida poida utilizarse dentro duns 5 ou 8 anos de forma masiva nos hospitais. O aeroporto de Lavacolla non é alleo aos problemas derivados das 2.000 anulacións de voos de Ryanair. A compañía irlandesa tivo que suprimir todas estas conexións por unha mala organización no plan de vacacións dos seus pilotos. Na terminal Compostela foron suspendidos hoxe 2 enlaces. Polémica de novo ca compañía Ryanair pola suspensión nas vindeiras 6 semanas de 2.000 voos en todo o mundo. A aeroliña irlandesa veuse obrigada a tomar esta medida, segundo explicaron, por unha mala planificación nas vacacións dos pilotos. Estas cancelacións afectarán o aeroporto de Santiago só hoxe, con 2 voos anulados, 4 se contamos os que tiñan previsto saír de Vigo. Deste xeito, 500 persoas víronse afectadas no día de hoxe en Galicia. Para os días 26 e 27 está previsto a anulación de outras 4 conexións entre Lavacolla e Barajas. Dende as asociacións de consumidores advirten que a aeroliña terá que facer fronte a compensacións aos pasaxeiros afectados e reubicar noutros enlaces se fora posible. Máis cousas, o Auditorio de Galicia inicia o curso en mellores condicións do que rematou o anterior e que o Consorcio acaba de finalizar as obras que permitiron solucionar algúns dos problemas que presentaba o edificio logo de 27 anos de uso. Segundo explican os arquitectos responsables dos traballos, Idoia Camiruaga e Ramón Fernández Hermida, as actuacións concentráronse na sala principal do complexo, a sala Ángel Braje, e fundamentalmente no seu escenario. As obras permitiron mellorar os sistemas de protección antilumes, así como reforzar a iluminación de emerxencia e optimizar as saídas que se utilizan en caso de incendio. Tamén se actualizou o plan de seguridade e evacuación existente. Outro dos problemas que presentaba o auditorio situábase nas galerías, que filtraban auga nalgúns puntos. Ademais de solventar estas deficiencias, as actuacións permitiron arranxar outros desperfectos detectados no corredor, como ferraxes de peche en mal estado ou problemas no falso teito de táboas de madeira. Os traballos correron a cargo da Unión Temporal de Empresas Auditorio de Galicia por un importe de algo máis de 270.000 euros. Mañá arranca a celebración da Semana Europea da Mobilidade en Santiago, unha iniciativa que terá como eixo central o venres 22 co Día Internacional sen coches. Nesa xornada o transporte urbano será de balde e haberá préstamo de bicicletas en varios puntos da cidade.
Dende mañá e ata o 1 de outubro, Santiago súmase á Semana Europea da Mobilidade. O evento arranca cun ciclo de cine con documentais sobre esta temática, ao que seguirán coloquios. As proxeccións serán os días 20, 25 e 28 no Museo da Cidade ás 8 da tarde. O venres 22 celebrarase o Día Internacional sen Coches. Un ano máis, os buses serán gratis. Fomentar a utilización do transporte público, será o día gratuito do transporte público, deixa o coche na túa casa, utiliza o transporte público, coñece o transporte público e verás que realmente podes responder ás túas necesidades de mobilidade. Acompáñase esta medida do préstamo de bicicletas que estará instalado nos 2 aparcamentos disuasorios que hai na cidade, en Meixonfrío e en Santa Marta, tamén na estación de autobuses, de tal forma que a xente que chegue a esos 3 puntos poderá acceder a unha bicicleta para facer o seu desplazamento ao centro da cidade. Na fin de semana, a bicicleta seguirá a ser a protagonista cunha pedalada ao Milladoiro. Dun modelo basado no tráfico de vehículos privados, que nunca se tivo en conta as outras posibilidades a distancia de 6 km. Entón, un pouco esta reivindicación que temos, a ruta sae ás 11 da mañá da Alameda de Santiago, chegará aproximadamente, calculamos, ás 12:30 a Milladoiro e voltamos a Santiago para terminar no Parque do Penedo, en Conso, onde teremos un pequeno picnic. O domingo as bicis ocuparán o centro da cidade no Día da Bicicleta. Ao longo da vindeira semana haberá exposicións de vehículos eléctricos, andainas e xogos en zonas de aparcamento. Tamén se repite a iniciativa Ponte no meu lugar, coa que os cidadáns poderán facer un percorrido en cadeira de rodas para coñecer as barreiras arquitectónicas que atopan as persoas con discapacidade. Case un cento de profesores e investigadores participan esta semana no Congreso Muller, Maternidade e Dereito, que se celebra o xoves e o venres na Facultade de Dereito na USC. No seminario falarase de cuestións tan actuais como os novos modelos de familia ou as consecuencias da maternidade subrogada. Existe unha realidade da que non se fala cotío nas facultades de Dereito, a das mulleres que crían os seus fillos en solitario ou a dos menores que nacen por maternidade subrogada. Son cuestións de plena actualidade sobre as que se vai debater en Santiago no Congreso Muller, Maternidade e Dereito, que se celebra na Facultade de Dereito da USC os próximos xoves e venres. No seminario participarán case un cento de profesores e investigadores chegados de distintas universidades do Estado. Na axenda, asuntos que interesan na rúa e que non chegan ás aulas. E hai muchos santiagueses, muchos gallegos, muchos ciudadanos de todas partes y ciudadanas a los que les afecta en su día a día estos problemas. Y hay muchos alumnos de los grados, de los másters, a quien nunca se les habla en el grado y en el máster de estos problemas. Porque como el derecho es neutral, estas cosas pequeñas que preocupan a las mujeres no vienen en los libros. Pro goberno local, o seminario é unha boa ocasión de visibilizar a discriminación que sofren as mulleres en moitos ámbitos, un deles a propia universidade. Na de Santiago, do total de cátedras, só o 22% están ocupadas por mulleres. As mulleres catedráticas na USC, aínda que houve un incremento importante nos últimos anos, estamos falando tan só de un 22% de mulleres catedráticas que traballan na USC, fronte a un 78% de cátedras que están ocupadas por homes. E, bueno, eso é o que, como sabedes, se denomina tamén na linguaxe, no argot académico, a segregación vertical. O de Santiago será o 5º congreso que se celebra en España sobre a feminización do dereito desde o primeiro que tivo lugar na localidade sevillana de Carmona no 2009. Imos xa ca información do tempo, todos os datos da predicción de seguido grazas a Meteo Galicia. O mércores en Galicia os ceos presentarán nubes altas en xeral, entrando durante a tarde nubes baixas polo litoral atlántico. Haberá bancos de néboa matinais en zonas do interior e as temperaturas máximas terán un lixeiro ascenso. Os ventos soprarán do sudoeste.
Durante o xoves unha fronte afectará a Galicia deixando ceos anubrados con chuvias intermitentes localmente treboentas. As temperaturas mínimas experimentarán un lixeiro ascenso, mentres que as máximas terán un lixeiro descenso. Os ventos soprarán frouxos de compoñente sur. Na xornada do venres volvemos á recuperación anticiclónica con ceos pouco anubrados ou despexados. As temperaturas máximas estarán en lixeiro ascenso e o vento soprará frouxo do nordés, sendo moderado no litoral. En Santiago, o mércores agardamos bancos de néboa pola mañá que darán paso a ceos con nubes e claros. As temperaturas manteránse sen apenas cambios. O xoves empeora o tempo con ceos cubertos e chuvias máis intensas pola mañá. As temperaturas máximas caerán ata os 18 graus e as mínimas manteránse sen cambios. En canto ao venres, volve o bo tempo, aínda que agardamos néboas pola mañá que darán paso a ceos con máis claros que nubes. As temperaturas volven a ascender ata os 22 graus de máxima. Toca coñecer algunhas actividades interesantes para os vindeiros días na nosa axenda cultural. Aquí teñen outras propostas deportivas na nosa axenda de lecer. Isto foi todo pola nosa parte. Agora chega a Silvia Castiñeiras co preguntoiro no que recibe no noso plató o voceiro municipal do BNG, Rubén Cela. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.